CP Luís Díaz Moreno. Novas sobre o pago do comedor escolar. O vindeiro curso 2023-24 xa non se enviará por correo ás familias o impreso para pagar as taxas do comedor. Este documento estará dispoñible na páxina web Avalar. Desde o centro, pedimos ás familias que fagan este pago por internet ou a través do banco. Recordamos tamén que o prazo para facelo remata o día 20 do mes seguinte ao mes que se paga. Pago do comedor no banco. Se se elixe pagar o comedor por esta vía deberá descargar o impreso de taxas do comedor da web Avalar. Facer o pago no banco é traer o xustificante do pago bancario ao centro. Pago do comedor por internet. De momento, o pago do comedor por internet só se pode facer a través dun navegador. É dicir, ou ben desde un ordenador ou empregando o móvil pero usando, por exemplo, Chrome, Firefox. Polo de agora non se pode realizar desde a aplicación Avalar móvil. Ademais, se escollemos esta maneira deberemos ter un certificado digital, por exemplo, chave 365, ou DNI electrónico. Pasos para facer o pago do comedor por internet. Abrimos o noso navegador de internet e accedemos á web Avalar. Para eso podemos teclear no buscador as palabras Edu, Xunta, Gal, Avalar. O primeiro resultado xa é a web Avalar. O seguinte paso é identificarnos na web Avalar. Unha vez dentro desta web, facemos clic no menú espazo Familias. Aclaración para móviles. Se usamos un móvil para facer este pago, debemos activar no navegador a versión ou vista para ordenador. Aparecerá en pantalla información sobre os nosos fillos e as nosas fillas. Clicamos no menú Servizos complementarios. Aparecen agora en pantalla bloques de información dos servizos que emprega o alumno ou alumna seleccionado. Transporte, comedor. No bloque adicado ao comedor facemos clic na icona Cixtec. Seleccionamos na pantalla que aparece o tipo de pago telemático e o modo de pago, que no noso caso será a opción tarxeta ou Bizum. Facemos clic en Continuar. Ábrese en pantalla a plataforma de pago, onde se nos informa dos axustes que fomos seleccionando e do importe do pago. Se o noso banco nos cobrase algunha comisión aparecería agora. Se estamos conformes, facemos clic no botón de ingresar. Somos redirixidos ao TPV virtual para finalizar o pago. Facemos clic en aceptar. Só nos quedaría seleccionar a forma de pago. Tarxeta de crédito ou Bizum, e cubrir os datos que nos pide a web. Ao rematar estes pasos, a web Avalar enviará unha notificación ao colexio para xustificar e informar do pago do comedor que acabamos de facer. De non ter ordenador ou conexión a internet en casa existe a posibilidade de empregar os ordenadores da biblioteca do centro. Chámenos para informarse sobre este punto.